Son las 10 de la mañana y 23 minutos. Saludamos al alcalde de Oleiros y portavoz de Alternativa Dos Veciños en la Diputación, Ángel García Seoane. Que tal? Moi bo día. Hola, que tal? Bo día, Pablo. Bueno, pois falamos dunha cita para este próximo sábado ás 12:30 diante da delegación do Goberno desa concentración convocada para reclamar pois que se faga algo nos accesos na comarca, no que é a mobilidade. Sí, bueno, eu sinto que toda esta semana, todo este tempo para atrás, pero que levamos anos, vou estar permanentemente falando do mismo tema, non? É algo que ou nos concienciamos os cidadáns ou vamos a peor aquí na comarca da Coruña, non? Esta concentración que se pide desde o Concello de Oleiros, pero que é aberta a calquer cidadán ao marxen de credos e ideoloxías, non? Isto é motivada porque é necesario dunha vez por todas que desde o Goberno se acorden da Coruña, non? Se acorden da comarca da Coruña. Esta concentración que se pide é para o sábado, se solicitou na delegación do Goberno, indudablemente, para facelo como Dios manda, e o próximo sábado, frente á delegación do Goberno na Praza de Ourense, ás 12:30, non? Os motivos e razóns: a situación dos accesos á cidade da Coruña e a comarca, non? Durante non agora, nesta época, no verán, cando se sale, se entra para as playas, en calquer época do ano que haya movida, durante todo o verano ou no inverno, con días de choiva, e donde a xente máis torpe conducindo a cantidad de accidentes que hai, non? Isto se agrava, esta situación se ven agravando debido tamén ao aumento de tráfico de vehículos que acceden, isto non digo eu, dixeron desde tráfico, non? Dende a autopista do Atlántico e por a Ponte o Pasaxe, en Nacional Sexta, se aumentou na Ponte o Pasaxe un 5,16%, en autopista está cerca do 10%. Por tanto, son 90.000 vehículos que pasan pola ponte e máis de 106.000 que confluyen en Alfonso Molina, non? Son as carreteras de Galicia donde máis tráfico hai neste momento, olvidadas totalmente. Dende o ano 1998, no que se aproba un plan de carreteras por todos os concellos, por certo, con a Administración Pública para a comarca da Coruña e Betanzos, que afectaba especialmente aos accesos á cidade, non se abordou ningunha obra de ampliación e mellora. Iso é un feito real, non? Constatable. A falla de capacidade para absorber o volumen do tráfico que soportan os accesos actuais, estamos vendo que se agrava día a día e ademais con decenas de accidentes, non? Tanto en Alfonso Molina, que os vimos estes días, como na Ponte Pasaxe. Na Ponte Pasaxe foron en 5 días 11 accidentes, non? Cunhas colas interminables, cunha xente cabreada, bueno, acordándose todo o mundo, a veces acordándose de que non se teñen que acordar, senón dos que son os culpables, non? Isto orixinou importantes perdas de tempo, colas interminables que afectan ás empresas, afectan aos traballadores, afectan a estudiantes, afectan aos que van enfermos para residencias, nos coches de urxencias, ou os que van a consultas, afecta ao comercio en xeral, non? Por tanto, esta situación tamén non favorece a implantación de novas empresas, está a hipotecar, e o que non queira ver así, está cego o futuro da comarca da Coruña. Hai un tempo se falaba que un montón de empresas de Galicia se iban a Portugal por un montón de razóns, pero Portugal ten uns accesos que non ten ningunha parte de España, por certo. Todo Portugal, o que vaya a dar unha volta por aí, verá que ten uns accesos que superan a aproveitar os cartos da Comunidade Europea, e hoxe pois teñen esas propostas, non, para ubicarse empresas na súa zona. E logo, por outra banda, estamos a ver tamén como se comprometen os fondos do Estado para novas infraestructuras viarias, como son os accesos que anunciaba outro día o presidente do Goberno á faraónica e morta cidade da cultura de Santiago de Compostela. Como se pode estar falando de invertir diñeiro a esa cidade morta que xa nos robou a todos os galegos un montón de cartos? Para que, cando hai estes problemas tan grandes en unha comarca na máis importante de Galicia, na máis próspera de Galicia como é a Coruña, non? Tamén anunciaron 5.000 millóns de euros para diversas zonas do Estado. Eu non vin por ningún sitio a zona da Coruña, non vin en ningún sitio a zona da Coruña, nin siquiera, ademais das carreteras, nin o ferrocarril, o porto que é imprescindible que teña servicios, pois tampouco o novo porto, tampouco se falaba deso, non? Por tanto, remato, aqueles cidadáns ao marxen, como dixen antes, non, de credos políticos, que lles interese o futuro da comarca da Coruña, eu invitos a concentrarse ás 12:30 na Praza de Ourense, non? Para demandar do Goberno da Nación a construción das obras necesarias na Nacional Sexta e Alfonso Molina, sin máis engaños e dilacións. Non queremos proxectos,
porque veñen falando de proxectos anos e anos. Queremos obras e solucións. Iso é o que temos que demandar non o alcalde de Oleiros, non os veciños de Oleiros, sino os veciños en xeral, os que queiramos esta comarca, os que seamos coruñeses, os que queiramos o progreso, os que queiramos velar polo futuro das nosas familias, pois temos que desplazarnos a Praza de Ourense. Os coruñeses o teñen moi fácil, e baixar do piso e acercarse ali, e os da comarca estamos obligados a desplazarnos hasta Coruña, pagar os peaxes nos sótanos dos aparcamentos da Coruña e pois gastar ese día 5 euros ou 3 euros e estar ali na Praza de Ourense para dicirlle ao goberno que basta xa. Non é un tema de colores políticos, é un tema dunha demanda que lle tocou a un goberno que está gobernando, que non fai, e por tanto é a quen lle temos que demandar. Pero non é un tema de colores políticos, aquí colle todo o mundo. Por tanto, sábado ás 12:30 pido a xente da Coruña, aos coruñeses todos, da comarca e da Coruña, que estén ali na Praza de Ourense. Moi ben, pois Ángel García Seoane, seguiremos en contacto e falaremos máis esta semana desa concentración o sábado ás 12:30 da mañá. Indudablemente. Vale. Gracias, bo día.